Falando de palliñas, faste unha que das esplenda. Benvidos a las Larpiros. Las piradas. Las piradas. Las piradas. Falando de palliñas, hoxe cenamos faxiñas. Unha faxa Consiste mexicana, non? nunha extensión. Consiste nunha expansión de pan ben aplastado, duramente seleccionado. E o procedimento para facer unha faixiña consta de estendes o pan, O sea, a faxiña. colles Iso non é pan. isto, A sustancia, ben sendo. a sustancia vai sendo, non? Dúas cucharadas. Ben Gañades, ou 2,5, depende de como comas. ben alimentadas, senón me cago en Dios. Bótalle sin medo, que non pica. Que non Despois, roe. el procedimento, Jorge, por favor, enfoca ben. Colles, Atento, aquí. a ver se non é. dábala pola mitad. Se non é. Despois, Se non é. dalle por aquí. Colle por abaixo, dalle. Ou tamén se queres Para que non vai a que frustrarse. neno. Ou tamén un método de Neno. meu amigo Antonio. Faxe así, neno. Atende ben, Non perdas o ollo. Que as miñas mãos. Faz así. Tamén. Despois, pa dentro. Tamén vale, hombre. Despois de facer iso, Roes. E queixo dente. Ao alimento. Outro rollo. Antonio, eso está espléndido. Vai ni malada. Receta da miña casa. A miña casa. Pero engádelle un poquinho de queixo xa outro conto, Xa é outro conto. Burrito mexicano. Espléndido, Antonio.